Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Foi unha semana crítica porque realmente hubo moitas choivas e coincide que está empezando a floración. Entonces, o momento da floración xa é crítico en por sí, que calquer chuvia pois, pode haber un corramento de flor, pero se encima pois, temos o mildio amenazando con esas choivas e vemos que os días pasan sin haber un día claro para aplicar un tratamento, se nos escapa de plazo. Por lo tanto, foi unha semana moi crítica e complicada, non? Mais ou menos, eso, se o vas levando a nivel preventivo, pois ben, é unha semana onde se pode volver a aplicar e solventar ese problema sin que avance moito máis, e se xa vamos arrastrando problemas, como ocorre con moitos viñedos, sí que realmente foi unha semana moi complicada, porque unha vez que arrastras mildio, é moi complicado erradicalo, además nunha semana con tanta chuvia entrando en floración. Pero ao principio tuvemos un tempo tamén moi bo, que estuvemos aí, alargamos un tratamento bastante. Despois quizá nos salvou un pouquiño cando empezaron as chuvias, que as temperaturas baixaron un pouco. Entonces, bueno, non foi esos picos de claros de calor que podía facer que o mildio entrara máis rápido, non? Entonces, con esa baixada de temperaturas, un pouquiño tamén nos protexeu, digamos, de que o mildio fora a entrar moi agresivo, non? De todo xeito, pero bueno, máis ou menos os viticultores o que teñen mildio sí que o están arrastrando xa de atrás, que aí sí que a mí pude haber descoidos, e entonces non temos os suficientemente armas para erradicalo,
realmente por esa parcelas que controlaron ben a nivel preventivo, pois prácticamente puderon zafar, digamos, un pouquiño esta semana complicada. Hai parcelas que están moi afectadas, incluso hai xente que xa perdeu un tanto por cen importante da produción. Coñecidos daqui da zona de Vilanova por aí xa me comentaron que lle entrou un mildio a saco en racimo e en folla, o cual xa moito, ao mellor un 40% da produción xa se lle foi prácticamente. Quero dicir que o mildio é unha enfermedade moi complicada, cada vez temos os produtos fitosanitarios non son agresivos, claro, nos é moi complicado entrar a nivel curativo. Temos que insistir no tema preventivo xa moi temprano para evitar que o mildio nos entre no viñedo. Pois unha vez que che entra o mildio xa sabes que tes perdas, eso non vas a recuperar. O importante é que vayas tratando a nivel preventivo o que ainda non está afectado por mildio, os racimos que estén sanos e as follas que estén sanas. É o único que podes ir a nivel preventivo. O perdido está, incluso vai ir empeorando hasta que realmente acabe secando, ou hasta que o tempo pois axude un pouquiño con temperaturas altas e nos axude un pouquiño a eliminar eso seque, non siga o efecto multiplicador das esporas, non? O cual, pero bueno, é unha cousa que está exposta á choiva, ao sol, ao calor, e non é fácil loitar contra ela. Os produtos, pois, moitos viticultores por minifundio non son capaces de actuar mentre a semana, porque traballa en outra actividade, entonces non é fácil ter un control e dar o produto no momento adecuado para poder erradicar o mildio. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta. É unha boa semana para retomar un pouquiño o traballo que se fixo na pasada, así un pouco meténdose en horas de non choiva e ir saldando como podemos a situación. Esta semana que se avecina, pois máis ou menos como un botal, pois é unha hora de dar un tratamento prefloración, como Dios manda, e xa ir cun fin de semana tranquilo para que nos faga a floración correctamente. Aquí no Salner realmente sí que está comenzando, non? Salvo viñedos que están en outra latitud ou máis soleados, que xa están, ou incluso na zona do Rosal, seguramente xa a floración algún xa lle pasou, pero bueno, aquí no Salnes en general creo que está comenzando. Empezan agora as primeiras cepas, quizás máis noviñas, digamos que está iniciando a floración. É un momento que si temos agora aí uns 10-15 días vos, pois mira, podemos salvar bastante a floración, que é moi importante que non choiva. Naquel caso que a floración lle colleu as chuvias, pois sí que teñen que estar atento a outra enfermedade que é a botritis, non? Porque o capuchón ao estar mollado non cae e se pega, o cual eso cando o racimo cuaje queda esa cáscara, queda aí dentro do racimo e pode provocar botritis. No caso que chovera en floración. Entonces, nosotros, pois, se hai unha floración correcta e non chove, pois normalmente que eso cae ao suelo e acabou esa historia. Pero bueno, si aqueles que lle colleu a floración con choiva, pois tiñan que revisar un pouquiño si antes do peche do racimo, unha vez que cuaje, de mirar de dar un antibotrítico cara ao peche do racimo. Ainda quizá había que esperar, desde que cuaja a tamaño perdigón a tamaño guisante, peche, pois ainda hai uns plazos, non? Pero si antes do peche do racimo teñen que proteger un pouquiño se tuveron ese problema de choivas en floración. Bueno, en principio, teóricamente, vese moi ben, non? Naceu unha uva bastante con unha produción, bueno, adecuada, non é que sea unha gran produción, pero si unha produción adecuada, completa, vamos. En principio, por nada, temos boas expectativas de que isto vai adiante, que non hai xa máis problemas,
e que poida ser unha boa colleita. Unha vez que hai un pouco unha temperatura boa e agua, pois o crecemento da erva é impresionante, entonces temos que estar loitando con ela, que é o que nos pasa aquí en Galicia, non? Por un lado tamén, gracias a Dios, que temos agua, bueno, tamén hai que agradecelo, pero bueno, sí que para o viñedo, pois en estes momentos, o suelo que este o máis desbrozado posible para que, se hai algo de humedade, pois que seque o antes posible, ese é moi importante, non? A erva tamén se pode utilizar cando, sobre todo en viñedos que están, digamos, moi fondos e son moi húmedos, pois tamén se pode aproveitar para eliminar agua, non? O sea que o dominio da erva tamén é moi positivo, sabendo se queres eliminar agua ou non da parcela, non? Todo se pode manejar, non? Depende de cada persona, outros sotran por un fresado, outros desbrozar, o cual cada viticultor ten a súa técnica e, sabendo a dominar, pois podes aproveitar das circunstancias. Pois estes días, mentre esperamos a aplicación, pois bueno, é interesante que revisen os viñedos, que poden ir sacando incluso pois chupóns que estén no propio tronco, que non teñen racimos, para intentar ir clareando un pouquiño os chupóns dos propios troncos das cepas tamén, e arriba, por cerca da zona de produción, aqueles pámpanos que non teñan uvas poden ser eliminando, que ao fin e ao cabo non lle vai facer nada, salvo que sean útiles para a poda, e iso pois tamén van clareando e de paso van tamén observando que non hai problemas, nin hai por aí manchas escondidas, e que poidan ir todo correcto para facer unha aplicación, sin ter que anticipala. En eso van determinarlle se o viñedo del vai ben e vai determinar unha fecha, ou se van a obligar o propio mildio, se está atacando e hai esporas, pois se obliga a adiantar os tratamentos. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. As denominacións de orixe de viño teñen claros os retos e as prioridades para o próximo mandato das institucións da Unión Europea no que o sector do viño se refire, e recolléronos nun manifesto que trasladaron os candidatos ás eleccións europeas. Foi elaborado pola European Federation of Origin Wines, que representa as denominacións de orixe de viño europeas e a que pertence á Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas. O manifesto, que sitúa o sector do viño como un sector estratégico para a agricultura europea e as denominacións de orixe como o seu principal eixo vertebrador, identifica os retos aos que se enfrontarán as denominacións de orixe de viño na próxima legislatura, as potenciais consecuencias das crises e conflitos comerciais que poden derivarse da actual situación xeopolítica, o cambio climático e os riscos asociados, os cambios sociais e xeracionais que están modificando os patróns de consumo e os gustos dos consumidores, e unha presión regulatoria sobre o mundo do viño cada vez máis intensa e hostil. Neste escenario, as denominacións de orixe de viño reclaman que as institucións manteñan unha política específica e sólida para o sector no marco da PAC, Política Agraria Común, e que o viño siga contando cun orzamento propio. Esa política debe reforzar os seus principais instrumentos de regulación, mellorar as medidas destinadas á xestión de crise, axilizando a súa activación e flexibilización e a súa execución cando sexa requirida por situacións de causa maior ou crises sobrevidas, e lograr unha verdadeira simplificación administrativa. As denominacións de orixe queren que a Comisión Europea volva a situar a política de calidade como pedra angular da política vitivinícola. No último mandato consideran que foi desprazada pola sustentabilidade, obviando din que ambas son complementarias. Por iso, as denominacións de orixe piden ás institucións europeas que reposicionen as indicacións xeográficas e que reafirmen o seu compromiso coa política de calidade europea, tanto fortalecendo a promoción e a protección destas figuras de calidade como reforzando as competencias
competencias dos seus órganos de xestión e a interlocución que teñen as súas asociacións representativas coas administracións públicas. Así mesmo, consideran prioritario que as institucións amplíen o seu apoio á innovación e investigación para loitar contra o cambio climático a nivel de prácticas vitivinícolas das denominacións de orixe e demandan a continuidade das políticas comerciais destinadas a abrir mercados en países terceiros. Por último, solicitan unha desescalada e a despolarización dos debates sobre a saúde que afectan o sector. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A Ruta do Viño Rías Baixas volve certificar a excelencia da súa proposta enoturística. A asociación superou con nota a auditoría realizada por ACEVIN para controlar a calidade da actividade dos seus membros. Es una noticia muy positiva, muy alentadora, de que la Ruta del Vino Rías Baixas, de que los socios que conforman esta ruta, gracias a ellos hayamos podido renovar esa certificación por estar dentro de ese club de producto de Rutas del Vino de España, en el que forman parte ya 36 rutas del vino y en el que Rías Baixas sigue otro año más pasando esa certificación, que no solo nos auditan al propio ente gestor, a la propia ruta, sino que a 20 establecimientos aleatorios que deben de cumplir una serie de requisitos obligatorios y recomendables con el objetivo de que el turista, del que se acerque a nuestros establecimientos, tenga una visita de calidad, una visita agradable y que desde luego quiera volver a repetir, ¿no? Y sobre todo seguir poniendo en valor esa marca tan maravillosa que tenemos de Rías Baixas. Os resultados son máis que positivos porque a auditoría non só confirma que a Ruta do Viño Rías Baixas cumpre o 100% cos requisitos obrigatorios. A súa proposta está incluso por riba do establecido no Manual de Produto de Rutas do Viño de España. Bueno, pues van desde, de que es de temas de mejorar el tema de la compra de vino, de que haya un espacio fácil y accesible para el tema de la venta, que los espacios están limpios, ordenados, el tema del trato con el cliente, de facilitar el tema de la venta, de crear sinergias y colaboraciones entre socios de la ruta, el tema de potenciar idiomas, ¿no?, para poder acoger a estos turistas internacionales, bueno, una serie de requisitos que yo creo que lo que intentan y consiguen es que la visita sea más gratificante, sea de una visita de más calidad y de esa manera cada vez más vengan más turistas a disfrutar de nuestro enoturismo. A auditoría de ACEVIN establece 5 criterios de avaliación: planificación e xestión, destino, promoción e comercialización, enoloxía e servizos turísticos. En todos eles a ruta supera os mínimos exixidos. Esa nota es gracias a nuestros socios, gracias a todas esas empresas que llevan muchos años apostando por la Ruta del Vino Rías Baixas, ofreciendo unas experiencias muy diferenciadoras, trabajando con unos proyectos muy estables, muy serios y teniendo en cuenta que el enoturismo es una línea de negocio para ellos muy importante. Con lo cual, gracias a eso, nuestra puntuación siempre es muy positiva, muy alta, y con lo cual estamos muy orgullosos gracias a ese apoyo de todas esas empresas. O informe final destaca ademais a importancia da colaboración público-privada e os traballos realizados pola ruta para a comercialización do produto, tamén o esforzo que realizan en materia de comunicación. Consideramos primordial esa colaboración público-privada. De hecho, para que una empresa se adhiera a la ruta, primero tiene que estar adherida al ayuntamiento al que pertenece. Fundamental esa colaboración. Desde la ruta tenemos unas colaboraciones muy estrechas con Xunta de Galicia, diputaciones, ayuntamientos. Nos parece fundamental que ellos apuesten y nos apoyen a promocionar la enogastronomía, y desde luego la comunicación es fundamental, ¿no?
hay que estar al día en tema de redes sociales, en comunicación. Tenemos un gabinete especializado que lo que queremos es poner en valor todas las acciones que se hacen no solo directamente de la ruta, sino todas las acciones tan atractivas e interesantes que hacen todos nuestros asociados. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O Campeonato de España de catas a cegas por equipos Virano 2025 a Cambados. A cita organizada por Filip Chesco e o sumiller cambadés José Luis Aragunde enmárcase na programación da vila como Cidade Española do Viño 2024. Este ano o torneo celebrouse en Peñafiel, en Valladolid. Ata ali desprazouse o concelleiro de Enoturismo José Ramón Aval para coñecer sobre o terreo o desenvolvemento do concurso no que participan unha trintena de grupos. Os catadores teñen que demostrar as súas habilidades. Teñen que descubrir a variedade de uva, o país de orixe, a denominación a que pertencen o produtor e mesmo a nada de 8 viños. Cun tempo marcado de 10 minutos por viño, cada grupo debe acordar a súa cata para sumar puntos, tendo 15 minutos finais para a súa resolución conxunta. O obxectivo do certame é seleccionar un grupo de 4 catadores para representar a España no Campeonato Mundial, que se celebra de xeito anual nunha cidade de Francia no mes de outubro. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra.